Así soaba na mañá do domingo da Feira do Viño a banda de gaitas de Chantada. Estes músicos dirixidos por Juan Carlos López concursarán o vindeiro 31 de marzo na primeira fase do certame celtibérico de bandas de gaitas que se celebrará en Quiroga durante a Feira do Viño. A banda infantil fora campioa do seu grupo en 2017 da fase final deste certame celtibérico que tivera lugar en Manzaneda e que reunira a máis de 500 gaiteiros e percusionistas tradicionais. Desta volta o reto comeza o 31 de marzo en Quiroga.